Ben, moi bo día. Mañá, como é sabido, hai pleno no Concello, pleno ordinario, correspondente ao mes de abril, e fronte a un alcalde deste Concello, fronte a un bugallo que baleira o pleno de contidos, que quere baleirar o órgano de maior representación municipal, e facer que non sirva absolutamente para nada, o Bloque Nacionalista Galego insiste e vai levar a debate unha serie de cuestións para comprometer a todos os grupos a que tomen posición sobre eles, pero sobre todo o grupo de goberno que normalmente foxe de tomar esas posicións. Por iso, relato e céntrome en algunhas das cuestións que desde o Bloque Nacionalista Galego imos levar a este pleno ordinario do mes de abril. Por un lado, unha proposta para deseñar actividades sobre a memoria do exilio, relacionado coa celebración de Florencio Delgado Gurriarán a súa homenaxe neste Día das Letras Galegas, e tamén crear un programa de promoción do audiovisual en lingua galega entre a infancia e a adolescencia. Tamén imos levar unha proposta para axilizar a licitación do servizo de comedores. Queremos lembrar que o 24 de xaneiro de 2022 deuse orden de continuidade, que acabou a prórroga, que temos un servizo en precario por completo, que levamos xa varias propostas, varias interpelacións, varias iniciativas para que se mova ficha e que a comezos de setembro poida haber un novo contrato do servizo de comedores, e que as AMPAs levan reclamando ademais que se teñan en conta as súas demandas. Xa non digamos as súas demandas que tamén coinciden coas do Bloque Nacionalista Galego en cambiar o modelo de comedores e apostar pola proximidade, senón tamén en cuestións tan básicas como que se cambie o protocolo de hixiene bucodental, que se poidan lavar os dentes ou que se poida entrar a un comedor a que a comunidade educativa debe ter dereito a coñecer o funcionamento. Tamén levamos o arranxo do paso de peóns de maneira inmediata na Rúa da Pastoriza. Entendemos que iso que se pode facer de maneira inmediata e realizar, en canto haxa fondos, a terceira fase das obras dos Vasquiños até a Praza da Paz, algo que é un pouco máis de 200.000 euros que nós entendemos que se poden facer de maneira perfecta. Ás veces dísenos que solicitamos máis do que se pode facer, pero, por un lado, é bo tamén lembrarlle a este goberno o baixísimo nivel de execución do Concello, e tamén que moitas veces nós o que facemos é poñer que haxa un programa, unha planificación plurianual, e que, polo tanto, que os barrios e as parroquias poidan saber cando lle corresponde, cando van entrar, que se faga esa planificación e non que se vai actuando a golpe simplemente de improvisacións, que iso é o que pasa, e senón, en todo caso, nós o que poñemos é, en canto for posible orzamentariamente, que se aborde este tema, o do paso de peóns de maneira inmediata. Tamén solicitamos habilitar o canellón da contorna da Colexiata de Sar para aparcadoiro noturno para residentes. Entendemos que iso é necesario pola seguranza, por cuestións que teñen que ver con iluminación e seguranza para a poboación que ten que residir e aparcar nesa zona, apoiar o comercio e a hostelería nunha campaña de dinamización cultural na contorna da Praza da Inmaculada, tamén por petición veciñal, por petición das asociacións da zona, e instar a Xunta de Goberno a revisar de oficio os pregos da xestión da rede de centros socioculturais, unha rede de centros socioculturais a que sabedes que recorremos os pregos e que está nestes momentos nunha campaña de movilizacións e de folga en contra justamente de como está actuando o goberno municipal. Tamén levamos preguntas a respecto da necesidade de limpar o estanque do Parque do Auditorio, nun estado lamentável semana tras semana sen mudar, de manter en bo estado o Palco da Música e os bancos da Alameda, permitir o estacionamento de vehículos, fixadevos aquí neste caso, case nos dá a risa das persoas que viven na Rúa de Altiboia, que poidan aparcar na zona de residentes no aparcadoiro de Altiboia. Claro, que parece que é lóxico, pero que resulta que non está contemplado. Igual que non se facía para Rodríguez de Viguri, que agora sí se meteu, os da Rúa de Altiboia non poden aparcar na zona de residentes da Rúa Altiboia. Tamén solicitamos a inspección da empresa concesionaria do Servizo de Mantemento e Conservación dos Sistemas de Control de Tráfico, e neste caso esta pregunta ven a conto porque fixemos a pregunta escrita e o Goberno non contestou.
máis de mes e medio despois. A pregunta foi registrada o 16 de febreiro e máis de mes e medio despois sin contestar. Igual que levaremos para o próximo pleno outra pregunta a respecto da petición de carta de liberdade por parte das rapazas deportistas do AMIO e que tampouco foi contestada en prazo e en tempo. Entón, seguimos reclamando que o Goberno responda. E, por último, reclamamos o diálogo coa veciñanza de Meixonfrío e a mudanza de localización da plataforma logística para o transporte de mercadorías á cidade histórica. E sobre isto quixera facer unha consideración, porque tamén acabo de saber as declaracións a respecto da reunión que houve onte coa veciñanza de Meixonfrío e onde parece que o que se quere facer é un intercambio de cromos. Nos entendemos que a veciñanza de Meixonfrío merece, por suposto, como non vai merecer a veciñanza de Meixonfrío, que se amañe e que se humanice o seu barrio, que se humanice Mallou por completo. Para iso hai contemplado xa unha cantidade de alrededor de 300.000 euros nos orzamentos de 2022, unha cuestión en que nós tamén coincidiramos e seguramente que hai que incrementar esa cantidade e esa cantidade ten que ser superior, sin ninguna dúbida. Agora, o que non se pode facer é xogar con iso a dámosche isto a cambio de que non sigas reclamando que ali non se instale a plataforma logística. Entendemos que non son maneiras de actuar. Por favor, que se faga xustiza para todas as barrias e as parroquias e que se vaya mirando que cantidades hai que investir e cando, e desde logo a Mallou xa lle toca, sin ninguna dúbida, pero unha cousa é iso e outra cousa é que iso a cambio de que a veciñanza non diga nada sobre unha instalación onde non lle parece o lugar máis idóneo, o lugar á beira das casas e onde, ademais, xa estaba aprobada en pleno que ese lugar ia ser utilizado con outras finalidades como centro de esparexemento e deportivo e zona deportiva para a veciñanza. Así que entendemos que iso non é de recibo. 12 iniciativas que levamos ao pleno, 6 delas requiren votación. E entón, o último que quería comentar é se se vai abster o grupo de goberno en todas elas. Esperamos que non. Ou se vai bater o récord de abstencións do mes de marzo. Realmente, para nós, é escandaloso o que o PSOE leva facendo neste mandato. 28 plenos ordinarios, 28, 197 abstencións. Unha media de 7 abstencións por pleno, 7. No pasado mes de marzo bateron o récord, 15 abstencións nun pleno. Menos mal que non poden absterse nos rogos e preguntas, non? Que contesten non significa que solucionen os temas, pero, claro, Bugallo bate absolutamente todos os récords, é o campeón das abstencións. E, claro, hai que preguntarse se iso que pode ser legal é ético, e se iso é lóxico, e como pode ser indiferente un goberno ante os problemas ou as propostas de solucións que se lle poñan en riba dos temas que lle preocupan á veciñanza e que lle preocupan á oposición. A verdade, insisto, pode ser todo legal que se queira, desde logo non é ético e fala dunha democracia de moi baixa intensidade, que un grupo de goberno poida de maneira sistemática absterse para non comprometerse con ningunha solución, con ningún tema, e logo, claro, andar facendo negociacións de tapadillo, andar facendo negociacións que non parecen de recibo e non son propias de maneiras democráticas. Tamén levaremos ao pleno xa do mes de maio, xa o anuncio, a proposta de que hai que convocar as axudas para a cooperación que reclama a Coordinadora de Organizacións Non Gubernamentais. Isto non pode ser. Isto é un exemplo tamén de como fai as cousas o PSOE, di que promete para non cumprir. Entón van alá 3 anualidades perdidas, 2019, 2020 e 2021. Convocatoria de Consello de Cooperación, pois non sabemos nada, non se estreou neste mandato como non se estreou o de Educación. Así que xa finalmente conclúo, como é lóxico, o Bloque Nacionalista Galego está cos colectivos, coa veciñanza, coa xente de Compostela, que está nestes momentos, e nós observámoslo, desesperada diante da inacción do goberno municipal. Nós imos levar adiante o noso control de goberno, de presentación de propostas, e imos intentar que o goberno responda, que teña que responder á forza, con toda a humildade do que significa o BNG, mas tamén con todo o orgullo de pertencer a unha forza que é a alternativa de goberno neste país e que, ademais, leva demostrado en numerosos concellos a súa capacidade de goberno, de transformación e de mellora das condicións da vida da veciñanza. Así que esperaremos a que pase o día de mañá, a ver se hai propósito de emenda no grupo municipal ou se van continuar mostrando esa indiferencia, pasotismo e escapismo diante das propostas dos grupos municipais, non só do Bloque Nacionalista Galego.
isto era o que vos quería contar, non sei se tedes algunha pregunta. Para ver propósito de emenda ten que ver antes o examen de conciencia. Non sei se cree que eso lle falta a este goberno e eu quería preguntarlle especificamente polo servicio de comedores que se referían, porque soubemos nas últimas horas que o servicio de AMPAs, bueno, pois require a activación do Consello Municipal de Educación. E ademais fala de, refírese o concelleiro en termos de incompetencia. Non sei se cree que isto é así, comulga, poderíamos estar ante unha nova reprobación do concelleiro. Realmente, eu creo que, espero, vamos, que toda a xente saiba distinguir o que significan as relacións persoais do que significa políticamente. Políticamente, este concelleiro de Educación, eu teño que dicir que é, vamos, o peor concelleiro de Educación que pasou polo Concello de Santiago de Compostela, sin ninguna dúbida. Unha cuestión son as vontades ou as intencións ou as boas palabras e outra cousa é a absoluta incapacidade e falta de vontade para levar adiante propostas que poidan mellorar a situación do servizo de comedores. Claro, xa non é simplemente que nestes momentos sí que diga imos a seguir en prórroga, porque agora Bugallo presentouse ás eleccións e o PSOE dicindo que iban regularizar os contratos. Agora xa non é que os grandes contratos aínda non estean, senón que os que estaban deixamos tamén que sigan en precario e poñémolos en precario. Logo, negándose por completo a ter en conta, a dialogar coa Federación de AMPAs. Nós coincidimos coa Federación de AMPAS que o normal sería que houvese unha modificación deses pregos do servizo de comedores para ir cara a un camiño de proximidade. Sabemos que non se pode facer todo nunha primeira acometida e que o mellor non se pode ter cociñas en todos os colexios, non se pode, pero poderá facerse un proxecto piloto, poderás ir comezando a camiñar cara ese sentido e polo menos poderán modificarse algunhas cuestións que hoxendía xa as instruccións e os protocolos da Xunta de Galiza permiten e que resulta que o concelleiro non está disposto a facelo. Eu creo que é, a verdade, un tema realmente terrible, que nestes momentos a anterior concelleira de Educación, quero lembrar que neste caso o concelleiro sustitúe unha concelleira que se comprometera públicamente a que en 3 meses ia convocar o Consello Municipal de Educación. Polo menos tiña ese compromiso, que escoite a xente nun organismo público e logo tome as súas decisións. Este concelleiro é que di como que lle sobra, é que nin necesita. Claro, esas actitudes ao final de que vas un pouco de que a ti nin necesitas escoitar a xente, pois teñen moi mala solución. Entón, eu si preguntabas inicialmente se hai propósito de emenda. Creo que por moita procesión que parece que concelleiros e concelleiras asistan, moi pouco propósito de emenda, desde logo. Igual teñen que facer un curso intensivo. E a segunda pregunta, poderíamos estar ante unha nova reprobación dun concelleiro? Non é algo que nestes momentos teñamos definido como se iso é necesario ou non necesario, pero que sí que estamos diante, desde logo, dun enfado monumental por parte da comunidade educativa e diante dunha falta de resposta do concelleiro de Educación ás propostas que se lle fan desde o sector, desde a comunidade educativa e tamén desde os grupos da oposición, de maneira sistemática. É un concelleiro que de maneira sistemática contesta nos plenos que todo funciona perfectamente e que non cabe ningún tipo de modificación. Imos deixalo aí de momento.